Véseme ben. Bueno, en primeiro lugar, cumpre dar as grazas polo convite. Eu sei que a maioría está desagardando a que comece esta banda, que eu sei que xa foron por o meu bar. Bueno, de todos os xeitos, como dixuxo, permítanme partillar algunha experiencia con vos. Vou ser breve, intentareino. E bueno, eu veño agora mesmo dos cursos de verán de Lingua e Cultura Galegas para persoas de fora de Galicia. E se estades preguntando vos que iso existe, si, existe. Existe tanto que van xa pola 30ª edición. Tomo así este acto como unha extensión deses cursos, porque non deixa de ser un encontro de persoas de diferentes orixes unidas por unha lingua. E isto é posible, Votamos, falando dos cursos, un mes partillando experiencias 80 persoas de 25 países. Imos tomar cañas con amigos de Brasil, Xapón, Irlanda, Polonia ou Alaska, e falamoslle galego camareiro, e por riba diso seguimos falando galego entre nós, iso non ten prezo. E mirar a cara do camareiro non ten prezo. E ver como a xente mira para nós por o facto de estarmos falando xente tan racialmente diferente, galego non ten prezo. Porén, pola miña banda, isto non sempre foi así. Eu veño do Val do Ellas, un recunchiño no Val en Extremadura. Nos vivimos isolados de Galicia. A miña xeración, que vive de costas viradas a Portugal, vivimos a 16 kilómetros, pero na verdade, como a diferencia dos nosos pais non necesitamos económicamente vivir deles, entón non nos interesa manter relación. Extremadura vive de costas viradas para nós porque estamos un pouquiño no lado, porque din ese portugués raro que falamos ali. Entón, bueno, eu antes de ir para a universidade, farta e consciente, deño unha patada a todo e comecei a me interesar polo portugués, el primeiro, e logo polo galego. Antes diso, para min, Galicia, e para min e para a miña xeración, era anecdótica. Era unha rexión afastada. Tiven aquela canción, chegou para nós dúas cousas, a canción de Galicia Caníbal, xa vedes que é referente. E cando escoitei a lingua de que é isto? Isto é como estar na miña casa, que é isto? E logo tiven a sorte de atopar no libro de Lingua Castela e Literatura o poema de Airiños, Airiños, Aires. Daquela eu comecei a sair de casa, tiña 16 anos, e cando ela falaba deses airiños, ela pedía que ela non podía vivir sin estar nesa terra, para mí tocábame a alma, a verdade. Estes foron os primeiros referentes e activaban algo dormido no sentir e na cabeza que era case innato. Despois diso, viñeron algúns materias na universidade, e a música, e o folk, a literatura. Atopei un profesor tolo de Vigo que apareceu no camiño, comenzamos a investigar sobre... Eu comecei a investigar porque xa levara investigando algúns anos. E así, como cheguei aquí, comecei a facer os cursos, xa o meu terceiro ano nos cursos. Na verdade que estou nunha terra na que me sinto en casa, de verdade. Agora ben, no meu val, chamémola, din galego de Extremadura, chamanlle fala, chamanlle valego, chamanlle chalimego, para min o mesmo, é vos o mesmo. Non é anecdótico, senón que forma parte da vida cotidiana da xente esa lingua. Eu vin, puiden ver experiencias extrañas, exquisitas. Vin, por exemplo, collín un taxi en Vigo e o taxista ollo raro para mí porque pedinlle que me levase a Rúa Cuba. Como Rúa Cuba? É calle Cuba, non? E iso foi así. Ou vin que os avós estaban entre eles falando galego e ao neto falalle castelán. Pero que é iso? Que estamos facendo ca lingua? Temos o nome da toponimia deturpada totalmente. Que pasou? E falo de verdade sin pertencer, sin ningún tipo de tinte político. Na miña casa, na miña terra, falamos na casa, falamos nas compras, falamos no concello, falamos, aínda que non sexa oficial, ollo, fixen unha enquisa no instituto que reúne a todos os rapaces de idade comprendida entre 11 e 18 anos, e saía que o 94% deles escribían WhatsApp na nosa lingua, no noso xeito de galego, e o resto non falaba porque non son nativos, sen máis. Eles están na escola e tiven a experiencia de que o neno, en canto entra, aínda que a familia fala en galego, cando entra á escola deixa de falar galego. Pero que pasou?
E iso para nós é rarísimo. Encántanos a rebeldía de ter aquí un profesor castelán falante e dicir non, a mí agora vais e me dejas un lápiz, que como ali falamos. Entón, bueno, voy a terminar, voy a cambiar, vale? Intentei falar no galego da norma e vou falar agora como se fala na miña terra, vale? Eu sempre dixen, partindo destas experiencias, que necesitamos comunicarnos un poquinino máis entre nós. Nós porque temos que aprender do voso proceso de normalización, de ortográfica, de como, ainda que o estándar sea moi complicado de ajustar algo, pois temos que aprender un pouco dese certo consenso. E vos tendes que aprender do orgullo que temos, deses agais que ao profesor non le falan, pero eles entre eles se insultan, se tiran gomas, se tiran papéis, xugamos na calle, nunca se cambia a fala. Entón, nós que vimos os cursos, teño aí unha pequena delegación, por certo, estamos moi fartos, e, por certo, a RAC non me pagou para nada, a Real Academia Galega non me pagou, estou facendo aquí promoción. Estamos moi fartos de ter que respondermos ás preguntas. Por que falas galego? Por que estudas galego? Por riba diso. Falamos galego primeiro porque nos peta, e xa. E cada unha das 80 persoas que temos ali teñen unha razón moi ben fundamentada e non é outra que aprender unha lingua. Na miña clase do ano pasado, por poñer un exemplo, había 12 persoas e a mitad desas 12 persoas, máis da mitad desas 12 persoas estaban facendo tesis relacionadas con a lingua galega, literatura galega. Cuidado. E máis da mitad, bueno, sin máis porque a todos nos une a coisa de que nos gusta e porque realmente nos sentimos como o povo entra a través da lingua e ya está. Galegos, falade galego, por favor. É unha lingua, unha forma de ver o mundo. Queremos galego e queremos que o sentimento siga batendo nos nosos peitos. Moitas grazas.